A primeira fase do desdobramento da futura autovía Brión-Noia estará en funcionamento ao longo de 2027. Avanzouno este martes o presidente da Xunta nunha visita ás obras de transformación do corredor. Trátase dunha actuación estratéxica para mellorar a conexión entre a área de Santiago e a comarca noiesa. Que tal, saúdos? Ribeira sofre unha nova xeira de roubos. Os dous últimos tiñan lugar durante esta fin de semana no bar A Fonte en Castiñeiras e na panadería O Forno de Lúa, en pleno centro da cidade. A Policía Nacional xa investiga a súa posible autoría. Sospeítase que poida tratarse da mesma persoa. Esquerda Unida votará a favor dos orzamentos de Vilagarcía. A formación apunta que non son as contas que lle acaben de convencer, pero que van a apoialas porque reserva unha partida para a compra da Casa dos Duques de Terranova, onde propoñen construir unha residencia de maiores. Pilar Nos, unha das maiores expertas españolas na enfermidade de Crohn, anda estes días por Pontevedra. A xefa do Servizo de Medicina Dixestiva do Hospital La Fe de Valencia ofrece na cidade unha conferencia no marco do ciclo Pontevedra Quen Pasa, 6 expertos en saúde, 6 meses. A doutora defende a importancia do diagnóstico precoz. Balance máis que positivo do Concello de Ribadumia sobre a última edición do Arousa Fútbol 7. O torneo trouxo ata Ribadumia a milleiros de persoas atraídas polo mellor fútbol base internacional. O campo da Senra converteuse nunha auténtica festa coa gran final entre o Porto e o Valencia. Os portugueses acabaron facéndose co título por segundo ano consecutivo. E volve o programa Bótate ao Monte, impulsado polo Concello de Pontevedra. Este sábado comeza unha nova edición da iniciativa que conta con máis prazas ca nunca, ata 510 para participar nunha vintena de actividades totalmente gratuitas e dirixidas ás familias. Desenvolveranse nos parques da Fracha, a Tomba e o Pontillón. Con todo isto comezamos, están vendo as novas do día. E arrancamos coas obras de desdobre do corredor Brión-Noia. A primeira fase de desdobramento da futura autovía Noia-Brión estará en funcionamento ao longo do 2027. Avanzou neste martes o presidente da Xunta nunha visita ás obras de transformación do corredor. Trátase dunha actuación estratéxica para mellorar a conexión entre a área de Santiago e a comarca noiesa. Nesta primeira fase do proxecto, no treito que une os concellos de Brión e Rois, o goberno galego investirá uns 11,2 millóns de euros. Transcorridos xa varios meses dende o inicio das obras do primeiro tramo da que será a futura autovía que unirá os concellos de Brión e Noia, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, quixo visitar esta actuación. Acompañado pola conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Allegue, e alcaldes e representantes da práctica totalidade de municipios polos que discorre, o titular do goberno galego destacou a importancia desta obra, segundo el, estratéxica para mellorar as conexións entre a área de Santiago e a comarca noiesa. E estamos agora mesmo comprobando sobre o terreo como están as obras en execución deste primeiro tramo, en un investimento importante, 11,5 millóns de euros, 5 kilómetros, moi necesarios por moitísimas razóns, máis seguridade vial, máis comodidade, máis rapidez, máis desenvolvemento, e por eso estamos facendo esta obra, que ademais os cálculos son 13.000 vehículos diarios, 160.000 persoas no entorno, no Brao moitísimo máis, coas praias, e, por lo tanto, unha obra moi necesaria. Eu son un convencido, estamos demostrando, de que antes de empezar cousas novas, que tamén son necesarias, hai que acabar o que está empezado. Estámoslo facendo na autovía Santiago-Estrada, está a piques de rematar, quedanlle moi pouco tempo o segundo tramo e o terceiro xa está en execución. Nesta primeira fase, os traballos de desdobramento afectarán os primeiros 4,9 kilómetros desta vía de altas prestacións. A nova infraestrutura será similar á autovía Santiago-Brión, dispoñendo de 2 carrís de 3 metros e medio de ancho en cada sentido de circulación, supoñendo un investimento de 11,2 millóns de euros.
Os datos que manexa a Xunta é que esta nova vía poida abrirse e entrar en funcionamento durante o ano 2027. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Seguimos con esa actualidade. Denuncian a desaparición de varios fragmentos da reixa do Pazo de Lourizán, en Pontevedra. Foi o investigador e xestor cultural Ernesto Vázquez Rey quen deu a voz de alarma, trasladando o aviso á empresa de seguridade encargada da vixilancia do recinto. Vázquez Rey explica que a reixa é un dos elementos patrimoniais máis singulares do conxunto de Lourizán. Foi fabricada no século XIX nos talleres de La Industriosa, a empresa do pontevedrés Antonio Sanjurjo. Segundo o experto, este peche forma parte da evolución arquitectónica e histórica da finca, pero non conta cunha protección patrimonial específica, xa que quedou excluída da declaración de ben de interese cultural do complexo, e polo tanto quedou sen unha catalogación expresa que garanta a súa conservación. Ernesto Vázquez Rey explica que a empresa de seguridade asegurou descoñecer a situación e procedeu á elaboración dun parte de incidencia para trasladalo á dirección do Centro de Formación e Experimentación Agroforestal que xestiona estas instalacións. Ademais, o xestor cultural adiantou que esta semana remitirá un escrito á Fiscalía Provincial para darlle a coñecer os feitos, apuntando que considera que non existen os medios de seguridade suficientes para garantir a protección do Pazo de Lourizán e criticando o desinterese da Xunta na rehabilitación do inmoble. En Ribeira sofre unha nova xeira de roubos. Os dous últimos teñan lugar durante esta pasada fin de semana no bar A Fonte, en Castiñeiras, e na panadería O Forno de Lúa, en pleno centro da cidade. A Policía Nacional xa investiga a súa posible autoría despois de recibir as correspondentes denuncias dos propietarios dos dous negocios. Sospeítase que puidera ser a mesma persoa a autora destes dous roubos. Para a súa identificación, os axentes botan man das propias grabacións das cámaras de vixilancia dos negocios. Nos dous casos accedeu ao interior dos establecementos despois de romper a porta principal do local, no primeiro dos casos coa axuda dunha tapa de sumidoiro e no segundo cun martelo. Do bar levou un botín duns 500 euros e da panadería ao redor de 300. E a Dirección Xeral da Garda Civil outórgalle un recoñecemento oficial ao Corpo da Policía Local de Rianxo pola súa implicación activa nos operativos desenvolvidos nas últimas semanas no municipio contra o tráfico de drogas. Dende o Instituto Armado quixeron facer esta distinción ao entender que a colaboración dos axentes locais rianxeiros resultou crucial pro desmantelamento de 2 puntos de venda e de distribución de sustancias estupefacientes na localidade, que se saldou coa detención dun total de 5 persoas. A Corporación de Ribeira celebrou na noite deste luns a sesión ordinaria correspondente a este mes de maio. Na orde do día un total de 17 puntos, a maioría deles mocións presentadas polos diferentes grupos da oposición. Un pleno que debía resolverse sen demasiada amiga acabou de novo a lea entre os grupos da oposición e o equipo de goberno, principalmente co BNG e o Partido Socialista. Os socialistas recriminaronlle ao goberno local o pouco control e a falla de rigorosidade no desempeño das súas funcións, convertendo o pleno nunha sucesión de correccións de expedientes mal tramitados, explicacións contraditorias e xustificacións sen consistencia. Quinto punto, quinto erro que traemos ao pleno. Si ben entendible a subsanación, tamén quero deixar claro o desconforme que ten o Partido Socialista. O BNG aproveitou precisamente un destes puntos no que se sometía a aprobación a inmatriculación no rexistro da propiedade da parcela de San Roque na que se construirá a futura residencia de maiores, que o Concello de Ribeira cederá a política social para levar a cabo esta infraestructura e volver a sacar a colación este asunto.
pidan perdón, comecen a facer a residencia das Saíñas, porque se podría empezar este mesmo ano, porque só queda un informe de Augas de Galiza que foi paralizado de maneira premeditada. Sí, o Partido Popular paralizouno, porque non hai ningún solo argumento legal que pode utilizar para deter esa residencia. Un aspecto este que negaron dende o equipo de goberno, sinalando que o que se busca co cambio é manter as condicións de seguridade, xa que a zona das Saíñas é susceptible de anegarse. O que se precisa, Ribeira, é responsabilidade, diálogo institucional, son solucións reais, non confrontación permanente, señor Pérez, porque cando se utiliza unha residencia de maiores como arma política, quen perde son os veciños e veciñas de Ribeira. O BNG insiste en falar de trabas, sabotaxes, pero a realidade é que este proxecto destas características necesita cumprir toda a normativa urbanística, hidráulica e de seguridade. Calquera goberno serio, por favor, déixeme falar, porque eu escoitei a vostedes con respeto. Bueno, pois non me interrumpa. Calquera goberno serio ten a obriga de garantir unha infraestructura destinada a persoas maiores que se construa nun lugar seguro e viable a longo plazo. Ignorar informes técnicos ou minimizar posibles riscos sería unha total irresponsabilidade. Durante a sesión plenaria tamén se abordaron outros temas de interese. Entre eles acordouse nomear a Praza da Rúa do Pombal, con nome do veciño Kiko Domínguez, pola súa traxectoria de compromiso social e pola defensa da cultura galega, a petición dun grupo de veciños. E xa están en marcha as obras de restauración da antiga fábrica de salgadura do Touro, en Ribeira. Esta actuación forma parte do proxecto Viaxe a través dos sabores que promove a Mancomunidade Barbanza Arousa no marco do Plan de Sostibilidade Turística en Destino. Os traballos consistirán na consolidación e rehabilitación da antiga factoría, secadoiro de polvo e vivendas, así como a súa musealización. O presidente da Mancomunidade de Municipios Barbanza Arousa, xunto coa alcaldesa de Ribeira, visitaba esta mañá as obras de restauración que se están a cometer na fábrica de salgadura do Touro. A cooperativa Árbore é a encargada de poñer en valor este espazo para facelo accesible e interpretable aos visitantes. O que se van a realizar son medidas para facer que se poida ser visitable, colocando unhas cubertas metálicas, afianzando ben todo, que se ve que ahora mismo está en un estado un tanto perigoso para os visitantes que puderan vir, e facer que poida ser interpretativo certos elementos como hai por aí do antigo peso que había para a salgadura, e que se poida entender todo o que está aquí. Vamos a poñer 250.000 euros desos fondos Next Generation da Mancomunidade para mellorar toda esta zona. Estáse facendo pois a rehabilitación, como estades vendo, e tamén hai unha partida pois tanto para a iluminación, que creo que é importante tamén unha vez que se visite, porque aínda que este enclave é espectacular de día, tamén é moi bonito poder visitalo de noite. E tamén pois vai a ter unha parte de musealización, digamos, digital, para que todos aqueles que nos visiten saiban que hubo aquí, que se fixo aquí, e dende logo que os traslademos a uns anos atrás para entender cal é tamén pois a realidade do noso territorio. A Factoría do Touro forma parte da viaxe a través da historia dos sabores que propón Barbanza Arousa, comparada nos 4 concellos que a compoñen. Esta gran ruta continuará tamén noutros puntos da nosa comarca, na Pobra do Caramiñal, cas visitas inmersivas ao barrio dos cataláns, en Boiro, co Museo da Conserva, e en Rianxo, ca creación de novos espacios enogastronómicos no Museo do Mar. Con este proxecto, a Mancomunidade busca adaptarse ás novas tendencias turísticas, consolidando o destino como un referente enogastronómico. Ademais, respondemos tamén ás novas tendencias turísticas, nas que xa está demostrado que hoxe en día o visitante, o turista, busca experimentar e non tanto ver. Non ser un mero espectador, senón incluírse dentro do relato do propio destino. Eso por un lado, e por outro lado tamén captar ese visitante gastronómico, que é un visitante que soe ter un gasto maior no territorio que visita, é un visitante pois, con maior calidade porque respeta o territorio no que está, e ademais desestacionaliza o turismo porque o visitante no gastronómico soe participar ou visitar os destinos durante todo o ano, incluindo tamén a tempada baixa. Prevese que todas as actuacións enmarcadas no Plan de Sostibilidade Turística en Destino estean rematadas a 30 de xuño, polo que entrarán en servizo este mesmo verán.
Esquerda Unida votará a favor dos orzamentos de Vilagarcía. A formación apunta que son unhas contas que non lle acaban de convencer, pero que van a apoialas porque reserva unha partida para a compra da Casa dos Duques de Terranova, onde propoñen construir unha residencia de maiores. Juan Fajardo fala duns malos orzamentos, pero di estar disposto a facer o que haxa que facer para que ese proxecto sexa unha realidade, mesmo incluso que lle acabe custando a súa representación no pleno. Non, pero sí, de Esquerda Unida os orzamentos de Vilagarcía para este 2026. A formación confirma que votará a favor das contas, aínda que non lle acaban de convencer. Non son os nosos orzamentos. Con estes orzamentos nos pasa como co Partido Socialista, que seguramente sexa o mellor partido do centro-dereita, pero non é o noso partido. Esquerda Unida condicionaba o seu apoio a unha única cuestión, que nos orzamentos figurase unha partida para a compra da Casa dos Duques de Terranova, onde propoñen construir unha residencia. Este grupo, a iniciativa de Esquerda Unida, mantivo unha xuntanza co alcalde da que salimos convencidos de que vai a ser realidade a compra da Casa dos Duques de Terranova. Vai a ser difícil, vai a ser un camiño complexo, pero vai a ser posible polo noso compromiso. Un compromiso de Esquerda Unida que queren levar a último termo, di Fajardo, custo que custe. Porque o dixemos en campaña electoral, o dixemos fai 8 anos, o dixemos fai 4 anos, e seguimos insistindo en de que é unha realidade que é absolutamente necesaria. E nese objetivo, nese único objetivo, empeñamos a nosa palabra, o noso traballo e o noso esforzo, aínda que nos leve á desaparición. Estamos dispostos a facer todo o que hai que facer para que Vilagarcía se faga cos terreos e a Casa dos Duques de Terranova. E o primeiro paso é votar uns orzamentos. A proposta de Esquerda Unida é, ademais da residencia, crear unha nova área verde nesa zona. Falamos dunha posibilidade real de mercar a casa, dun espazo de valor patrimonial que ten un contido histórico e social fundamental e que vai a dotar Vilagarcía de dúas cousas. Primeiro, a posibilidade de ter unha residencia pública, porque tería que ser pública, e segundo, un espazo libre, verde, unha das zonas de maior potencialidade do noso contorno, do noso concello, e que, para tanto, é importantísimo sacar adiante. Nos orzamentos contemplase unha partida de 1,2 millóns de euros para a compra deses terreos. Os presupostos vanse votar no vindeiro pleno. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, imos facer balance da última edición do torneo Arousa Fútbol 7 celebrado en Ribadumia. Pois aquí seguimos nas novas en Canarias Baixas. Nova xornada do ciclo Pontevedra Quen Pasa, 6 expertos en saúde, 6 meses. Desta volta, a iniciativa organizada polo Servizo de Aparello Dixestivo da Área Sanitaria de Pontevedra e o Salnés, a través do Grupo de Investigación IDARA, trouxe ata a cidade a Pilar Nos, xefa do Servizo de Medicina Dixestiva do Hospital La Fe de Valencia, e unha das maiores expertas españolas en enfermidade de Crohn e colite ulcerosa. Nos defendeu a importancia do diagnóstico precoz. Entre 36.000 e 43.000 pacientes en toda España padecen unha enfermidade inflamatoria intestinal. Son enfermedades en las que hay una disregulación del sistema inmune que nos defiende de las causas externas. Entonces son enfermedades que cursan con inflamación en el caso del Crohn, desde la boca hasta el ano, con predilección en la última región del ilion distal, donde el intestino delgado pasa a ser intestino grueso, y en el caso de la colitis ulcerosa solamente del colon. Para falar sobre elas estivo onte hoxe en Pontevedra Pilar Nos, xefa do Servizo de Medicina Dixestiva do Hospital La Fe de Valencia e unha das maiores expertas a nivel estatal. Participou en dúas conversas, unha con público xeral e outra con profesionais, destacando a importancia de visibilizar estas patoloxías. Son enfermedades que cursan con brotes de exacerbación, remisión, que afectan mucho a la calidad de vida por síntomas como la urgencia defecatoria, la necesidad de tener baños limpios cerca, en edades, porque el debut puede ser entre los 20 y los 30 años, de actividad laboral, personal, social, intensa. El objetivo que tenemos es visibilizar la enfermedad, intentar normalizarla,
es una cosa más que nos pasa, un síntoma más que nos pasa y del que se puede hablar con cierta naturalidad y que los pacientes no tengan que esconderlo. Dor, perda de peso, diarreas frecuentes ou sangrado rectal son algúns dos síntomas que nos poden indicar a presenza destas enfermidades. Tamén que existan antecedentes na familia. Ante estes sinais de alarma é fundamental recorrer aos profesionais. El diagnóstico precoz y el tratamiento precoz es fundamental para conseguir minimizar todo el impacto que tendrá pues que se destruya la función de esa víscera, ¿no? Y que ya aunque la cicatriz se haya quedado un callo o haya quedado un colon que ha perdido su capacidad de propulsión. A pesar de que existe unha base xenética recoñecida, tanto nós como Carpio sinalan a importancia dos factores ambientais a hora de que aparezan estas patoloxías. Os nosos hábitos e ritmos de vida pasan factura. La occidentalización de nuestra sociedad, por lo que comemos, por cómo vivimos el estrés, por cómo estamos haciendo que nuestro sistema inmune se rebele contra nosotros. Buscando sustancias específicas de los ultraprocesados, pues si pueden dar un poco más de riesgo, un tipo de emulsionantes, algún tipo de conservantes, alguna de esas cosas, ¿vale? El tabaco es el mayor factor de riesgo que hay para la enfermedad de Crohn, con lo cual eso es algo conocido ya desde hace tiempo. Y se estudian también otro tipo de factores ambientales contaminantes, desde pesticidas hasta microplásticos, todo esto. Os expertos alertan tamén da información non controlada e non profesional que poden atopar os pacientes a través de internet, sobre todo no que se refire ás dietas milagrosas. Que a veces confunden mucho a nuestros pacientes y hacen que tengan dietas muy restrictivas sin ser necesario, ¿no? Entonces intentamos poner pues también un poquito en contexto eso, ¿no? Lo que se recomienda ahora es evitar ultraprocesados básicamente y comer una dieta sana, lo más cercano a una dieta mediterránea. Con todo, Pilar Nos destaca os avances que se deron nas últimas décadas a hora de diagnosticar e de tratar estas enfermidades, mellorando a calidade de vida dos pacientes. Desde la llegada de los fármacos biológicos y las pequeñas moléculas, que son fármacos que han cambiado radicalmente la forma de tratar a nuestros pacientes de forma más rápida, más precoz y que consiguen remisiones profundas mantenidas. E máis cousas, a Pobra acolleu este martes o acto de entrega de premios da campaña Merca no teu comercio, desenvolvida durante a primeira quincena de maio, tanto na localidade pobrense como no Porto do Son e Portosín. En total foron 20 os premiados que recolleron os seus vales de compra valorados en 50 euros. As asociacións de empresarios da Pobra e do Porto do Son volveron sumarse á campaña Merca no teu comercio, promovida pola Federación Galega de Comercio e a Xunta de Galicia. Entre o 1 e o 15 de maio desenvolveuse nas localidades da Pobra, o Porto do Son e Portosín. Tras o sorteo desenvolvido o día 18, hoxe culminaba coa entrega dos premios aos 20 gañadores. Aquí, desde o día 1 ao día 15, como sabedes, realizouse esta campaña de Merca no teu comercio, participando Portosín, Porto do Son e a Pobra. E sorteouse o día 18 ante notario, de tal maneira que vai haber 20 participantes que foron premiados con un premio de 50 euros. En total, repartíronse 1.000 euros en tarxetas prepago que terán o seu retorno, posto que só poderán ser empregadas nos comercios participantes. Que eses 50 euros serán ao mesmo tempo para que repercutan no comercio local e ter a suerte de que mercamos no comercio local, temos un premio do comercio local e reinvertímoslo aí. E a Deputación de Pontevedra entregou este martes no Centro Vacacional da Lanzada, no Concello do Grove, os premios da terceira edición do concurso escolar E ti, que pensas da igualdade? O acto asistiu alumnado e profesorado dos centros gañadores, entre eles colexios de Marín, Meaño, Meis, Poio, Pontevedra, Vila García e Vilanova. O acto estivo conducido por Mar García Vendrell e rematou cunha actuación de Uxía Lambona e a Banda Molona. A deputada de Igualdade lembrou que o certame busca incentivar entre a rapazada a creatividade e o pensamento crítico, ademais de sensibilizala na importancia de acadar a igualdade de oportunidades entre mulleres e homes e de rexeitar a violencia de xénero. Paula Bouzós apuntou que a igualdade é un obxectivo prioritario e irrenunciable. Advertiu sobre as mensaxes que recibe a mocidade nas redes sociais que moldean, dixo, a súa ollada. Ademais, puxo en valor o traballo do profesorado que aprenden a rapazada porque lle transmiten, asegurou, valores positivos e necesarios.
Creemos que vos, os nenos, nenas, mozos e mozas da nosa provincia, tedes moito que decir ao respecto dun asunto do que temos unha débeda histórica e que agardamos que as vosas xeracións sexan quen de reparar. Porque a igualdade é un obxectivo prioritario e irrenunciable. E hoxe, estando rodeado de rapaces e rapazas que tedes todo o voso futuro por diante, non está de máis lembralo. Certo é que avanzamos, e moito, pero nestes tempos que corren a desigualdade segue sendo unha ameaza. Balance máis que positivo do Concello de Ribadumia sobre a última edición do Arousa Fútbol 7 celebrada no municipio. O torneo trouxo ata Ribadumia a milleiros de persoas atraídas polo mellor fútbol base internacional. O campo da Senra converteuse nunha auténtica festa coa gran final entre o Porto e o Valencia. Os portugueses acabaron facéndose co título por segundo ano consecutivo. O campo da Senra de Ribadumia vibrou co mellor fútbol base cunha nova edición do Arousa Fútbol 7. Este ano na competición de non se cita equipos do talle do Manchester United, o Inter de Milán, o Benfica, o Real Madrid, o Barça, o Celta e o Deportivo. Tamén o Porto, gañador deste ano. Dende o Concello fan un balance máis que positivo. Estamos moi contentos porque hai unha valoración do torneo moi positiva, tanto por parte da organización, todas as persoas que formamos parte desta familia do fútbol, que, bueno, pues, para tratar de organizar un evento para nós tan importante, onde veñen equipos dos primeiros a nivel nacional, pero tamén a nivel internacional. O torneo volveu situar no mapa deportivo internacional o municipio e a toda a comarca, atendendo o seu gran impacto. Porque é un evento que tamén nos sitúa tanto ao Concello de Ribadumia como a comarca do Salnés pois un pouco máis alá do que pode ser a provincia, non? Podemos dicir que o ano pasado hubo máis de 2,5 millóns de visualizacións, e iso quere dicir que son datos pois moi importantes nun torneo moi importante. Todos os equipos cos que falamos, todos os equipos cos que estamos pois nestes 3 días falando, nos dicen que é un dos mellores torneos a nivel internacional na organización, nas instalacións. O alcalde salienta ademais o vínculo entre eventos deportivos como este e o turismo. David Castro cree que é unha das claves para fomentar a chegada de visitantes á comarca fora da tempada alta. Tiñamos claro que o deporte que era algo que queríamos promocionar no noso concello, tiñamos claro que estes eventos eran un premio aos finais de temporada dos distintos equipos, e eso mezclando precisamente con ese turismo, pois conseguimos facer pois aí pois unha ecuación que de alguna maneira pois nos axuda a promocionar máis alá o que pode ser o concello e tamén a comarca do Salnés. O rexedor tamén pon en valor as instalacións que ofrece o concello para desenvolver o torneo nas mellores condicións. Estas instalacións precisamente nos axudan a poder levar a cabo estes eventos. Estes eventos non poderían ser posibles se estas instalacións pois non estivesen primeiro feitas, ano a ano sempre estamos pois facendo esas melloras, esas aportacións económicas que son moi importantes para ter as mellores instalacións. Nas semifinais medíronse o Porto contra o Manchester por unha banda e o Barça co Valencia pola outra. A gran final entre o Porto e o Valencia acabou caendo do lado dos portugueses 3-0. Por segundo ano consecutivo, os lusos fixéronse co título nunha edición na que o premio a deportividade foi para o Vissel Kobe do Xapón. Este martes presentábase en Ribeira a quinta edición do Campeonato de Fútbol e o torneo aberto a todos os afeccionados a este tipo de deporte terá lugar o sábado 6 de xuño na praia de Riazor. Malia que se trata aínda dun deporte minoritario, o futevólei segue gañando adeptos, como os que o vindeiro 6 de xuño se darán cita na praia de Riazor en Palmeira. Será xa a quinta edición deste campeonato organizado polo Club Futevólei Vigo en colaboración co Concello de Ribeira. A presentación desta quinta edición do Campeonato Futevólei que se celebrará o 6 de xuño. A verdade é que é unha actividade que non é moi demandada a nivel local, audiovisual e todo, pero sí é unha prova na que este ano creo que logo Chento nos informará de que vai haber grandes novidades, xente cun nivel moi bo. Así pon en valor tanto os nosos arenais como o noso deporte. Dende o Concello o que temos que agradecerlle é que Chento un ano máis confíe no noso Concello para traer este tipo de actividades.
A competición dará comezo ás 10 da mañá e dividirase en 2 niveis, iniciación e avanzado. A xente vai se desplazar de varios puntos, principalmente de Vigo, vai haber xogadores internacionales, portugueses, brasileiros, ven un paraguayo que tamén está radicado en Vigo. Vamos a xogar con 2 niveles, o nivel iniciación e nivel avanzado. Animo a todo o mundo que non pense que é un deporte extremadamente complicado ou que nunca practicou, animo a todo o mundo que se anote, porque no nivel de iniciación está para eso. Despois, pois, visualmente, moito máis bonito de ver pola técnica e pola experiencia o nivel avanzado. A cota de inscrición é de 10 euros, incluindo habituallamento e xantar, grazas á colaboración de Conservas Sorbe como patrocinador principal. Os que aínda non o fixeran están a tempo de participar formalizando a súa asistencia a través do teléfono 619 62 5202. Os deportistas deberán ser maiores de 17 anos. E volve o programa Bótate ao Monte, impulsado polo Concello de Pontevedra. Este sábado comeza unha nova edición da iniciativa que conta con máis prazas que nunca, ata 510 para participar nunha vintena de actividades totalmente gratuitas e dirixidas ás familias. Desenvolveránse nos parques da Fracha, a Tomba e o Pontillón. O éxito desta iniciativa demostra algo moi importante, que a veciñanza de Pontevedra sente o monte como un espacio de encontro, de aprendizaxe, de convivencia, pero tamén de disfrute. Bótate ao monte tamén é unha maneira de poñer en valor o monte como un espazo vivo, un lugar onde facer deporte, compartir tempo en familia, descubrir a nosa contorna natural e, sobre todo, e o máis importante, aprender a coidala e a respetala. Bótate ao Monte inclúe diferentes propostas. Comezará este sábado 30 de maio cun escape room na natureza no Parque Forestal da Tomba e rematará o domingo 28 de xuño no Parque Forestal do Pontillón do Castro coa iniciativa Pequenos Habitantes. Entre medias haberá obradoiros de petróglifos, yoga en familia, observación solar preparatoria para eclipse de agosto, iniciación ao pádel surf, xornadas nocturnas, unha busca do tesouro ou talleres sobre plantas silvestres e comestibles. Para participar en todas estas actividades é preciso inscribirse de xeito gratuito a través da web apuntate.pontevedra.gal ou montes.pontevedra.gal. O prazo para anotarse abrirase cada semana, concretamente o luns anterior á celebración de cada actividade. Pois botándonos ao monte marchamos, pero de contado chega o programa de entrevistas Falemos. A información continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.